A torta de millo, todo un referente gastronómico de Guitiriz, será a gran protagonista da festa que se celebrará o 2 de xuño no campo da feira deste municipio da Terra Chá, cunha programación que tamén inclúe música galega, xogos populares e obradoiros. A alcaldesa Marisol Morandeira e o deputado de Promoción Económica e Social Pablo Rivera presentaron esta 7ª edición, organizada polo Concello e financiada íntegramente con máis de 40.000 euros do Plan Único da Deputación de 2024. A rexedora referiuse aos establecementos artesáns que preparan este saboroso doce con receitas transmitidas de xeración en xeración. Panadería David, Pastelería Gómez e Panadería La Esquina. Os tres participarán na festa con degustacións e venda de tortas. Pola súa banda, o deputado lembrou que a gastronomía é un dos piares da nosa cultura e unha boa mostra disto é a torta de millo. Pero ademais destacou que este evento vai máis aló do aspecto gastronómico, xa que tamén impulsa a música galega contemporánea, este ano cos concertos de Fillas de Casandra, Xuxo Fernández e Mondra. Pablo Rivera agradeceu a todos os que fan posible esta cita, organizadores, cociñeros e cociñeiras, artistas e voluntarios. Co seu traballo, dixo, esta festa estáse a consolidar como unha das celebracións máis importantes da Terra Chá.